Abrimos dende agora mesmo as vías de comunicación con todos vostedes. Saben que dispoñen de 3 vías para facelo. Poden enviarnos unha mensaxe a través de SMS o 25522 e senón unha mensaxe ao noso enderezo electrónico vía v@vtelevisión.es ou na nosa páxina de Facebook. Poden facerlle preguntas ao secretario xeral dos socialistas galegos a través destas 3 vías. Quen é Pachi Vázquez? Bueno, pois un médico metido na política que disfrutei moito facendo medicina e disfruto moito traballando na política. Bueno, pois ese é a súa propia definición, a ver se coincide ca definición que lle facemos nós. É unha máquina de fabricar titulares e sábeo. Xoga coas palabras con habilidade, pero a tal velocidade que ás veces se volven na súa contra. Tan contundente como duro facendo oposición, deixou clara a súa estrategia cando se situou ao fronte dos socialistas galegos. Ao PP, nin 100 días, nin 100 horas, nin 100 minutos. Non dá tregua, non llevan as medias tintas, ou con el ou contra el. Así se foi abrindo camiño na xungla política dende que comenzara no CDS. Aí empezou a súa historia política que o levou a deixar a un lado o seu título de mediciña. No 2005 voltou ao Hórreo logo de estar 10 anos como alcalde de O Carballiño, un lugar no que se refuxia e do que presume. Voltou ao Hórreo logo do seu paso pola Deputación de Ourense, onde se vía cara a cara con José Luis Baltar. Con el marcou unha etapa no Pazo provincial, onde as intervencións de ambos semellaban un xogo de poder. Unhas disputas dialécticas que agora traslada ao Parlamento, aínda que o feeling que tiña con Baltar non o atopa co presidente da Xunta. A súa experiencia como xogador de fútbol valeulle para converterse nun gran regateador. Apostou por Cortizo para liderar o PSOE galego, gañou Touriño e aínda así se colocou no seu goberno. O aval de José Blanco salvouno da queima cando perderon as eleccións e encumbrouno ata o número 1 do PSDG. Non negou que quería o posto, pero non se librou das críticas internas. Optou por un perfil máis rural e o sector urbanita cuestionou un liderazgo que se vía con carácter provisional. Agora, nun momento convulso para os socialistas, voltou Blanco para reafirmalo como candidato, para despexar dúbidas. Bueno, toda unha trayectoria política resumida en pouco máis dun minuto, recoñeces en este perfil? Bueno, sí, evidentemente, os feitos están aí e prácticamente todo o que se dice, pois, é certo. Bueno, a actualidade do día ven marcada por esa confirmación de que vai haber folga xeral. Finalmente, parece que en torno ao mes de setembro, non está confirmada a data ainda esta mañá. Que opina desta convocatoria? Comparte esa convocatoria? Eu respeto a convocatoria, non? Eu creo que os traballadores... O país está pasando mal. E os traballadores son os que peor están traballando, non? Pasando. Quizá hai que pensar tamén neses casi 4,5 millóns que nin teñen traballo. Eu creo que esa é a clave do que estamos vendo na reforma laboral. Un goberno que ten que moverse para conseguir reincorporar o mundo do traballo a millóns de persoas e facelo sin conculcar aqueles dereitos porque se leva loitado tanto tempo dentro do Partido Socialista. Eu teño confianza en que a reforma laboral consiga esa cuadratura do círculo na que nos estamos metendo, que é flexibilizar o acceso, poñer en valor cousas que hasta agora tiñan pouco valor nun mundo do mercado laboral, que era e vincular a productividade coa consecución de obxectivos e ao mesmo tempo tratar de que a patronal, que ten que ter unha flexibilización, non aproveite para todas esas reivindicacións que tiñan no caixón de destruir o acadado por os traballadores, non as poña encima da mesa para levarse todo por diante. Hai que topar ese equilibrio. De todos os sitios, as alertas continúan encima da mesa. Hai un ratiño Angela Merkel daba unha roda de prensa para decirle a España que está a súa disposición ese fondo de rescate por se acaso é necesario intervir na economía española. Como médico, que diagnóstico hai que facer da situación que estamos vivindo? O diagnóstico, eu creo que é un diagnóstico amplio. Europa está en un momento moi complicado. Empeza a haber unha tónica que todo o mundo lle bota a culpa de enfrente. Pero ao final, Angela Merkel, Cameron, Sarkozy, España, Sócrates, todo o mundo ten un mesmo diagnóstico, peligra a zona euro. Hai un mal plantexamento desde o principio, se desregulan os mercados, e resulta que aquí é máis valiente o que máis diñeiro ten. E o que máis diñeiro ten amenaza con sacarlle o diñeiro o que ten máis dificultades. Os socialistas lo vamos traballando máis de 100 anos, para que esas cousas non sexen así. E temos que conseguir cambiarlas. O mensaxe de Angela Merkel é un mensaxe que eu personalmente non comparto, pero que sí comparto é que hai un gran problema que xa eu penso que non se arregla
cada partido por separado. Eu creo que é necesario a colaboración dos partidos para sacar este país e, sobre todo, para sacar a Europa adiante. Gobernos de concentración, incluso? Más que goberno de concentración, goberno de responsabilidade. É dicir, a min pareceme, ayer fixemos unha oferta ao presidente Feijóo, que o presidente Feijóo goberna Galicia, que está nun elemento de crisis igual que España e que Europa, non? E nós queremos que a forza dos socialistas galegos axude a este goberno a resolver o problema dos parados, das empresas. Non sei hasta onde podemos chegar, pero nós queremos estar aí. O que é inusual é que xente como Rajoy este sentado nunha silla esperando a ver se este país se destroza, para despois ser el o rei do país destrozado. É un momento de responsabilidade en Europa, en Galicia e en España, e por iso creo que un partido serio en este momento tiña que pospoñer os intereses electoralistas e ter responsabilidade de país, que é o que nos pide todo. Bueno, falaba de onte e antonte os socialistas galegos viviron un momento importante, coido na historia recente do partido, esa conferencia que tivo lugar aquí en Galicia. Imos recordar un pouco as claves do que aconteceu estes 2 días. 14 meses despois da debacle electoral, o PSDG encaraba a conferencia política desta fin de semana coa intención de fixar as liñas de actuación dos próximos anos. Primeiro temos que saber nós o que queremos. Se non o sabemos nós, mal llo podemos explicar á xente. Fixo, pero escenificou tamén a unidade do partido unha vez rematado o proceso de reestructuración comezado coa deus de Emilio Pérez Touriño. A presenza do expresidente autonómico foi precisamente unha das principais sorpresas, e é que todo esforzo é pouco para recuperar as posicións perdidas. Porque todos somos necesarios para ganar las municipales, ganar las generales y luego volver a ganar las autonómicas. Homenaxe a Touriño, pero apoio claro e decidido para o seu sucesor como secretario xeral. Moitos se teñen que torcer as cousas para que Pachi Vázquez non sexa o candidato socialista á Xunta de Galicia. Se teñen dúbidas, escoiten. Yo solo tengo un candidato, una apuesta, un hombre. Ese hombre es Pachi Vázquez. En definitiva, rearme do PSOE galego para encarar con garantías as próximas citas electorais. Bueno, cantas bocas calaron as palabras de Pepe Blanco proclamando como candidato? Bueno, eu creo que dentro da organización sabíamos e sabemos, non? Como funcionamos. E sempre habrá xente que legitimamente considere outras opcións, non? Pero eu creo que todos estamos traballando nun proxecto común e o que dice o vicesecretario xeral é unha opinión personal, de peso, pero personal. Eu insisto que o candidato á Xunta de Galicia do socialismo galego elixirano os militantes e a base do noso partido cando chegue ese momento. Ahora toca municipales, vamos a traballar a tope para municipales e eu espero que con un moi bo resultado. En todo caso, necesitaba unhas palabras así para afianzar o seu liderazgo. Non sei se de cara adentro, máis de cara adentro que de cara fora, mellor. Eu, dentro de, ainda que parezca pouco modesto, eu son un corredor de fondo que sei sufrir. E fago a política porque me gusta, sabendo sufrir, non? E veño de terras moi difíciles para facer política, como Ourense, Baltar, moito PP, estamos aquí, non? E eu sei que en política o que mantén o seu pulso, o que mantén as súas ideas, o que cree no que fai, acaba ganando sempre, non? Cando me presentei en Carballiño a primeira vez, había un concelleiro de 17. E cando me presentei a primeira vez me decían todos, estás tolo, como vai a gobernar o Partido Socialista en Carballiño con un concelleiro de 17? E gobernamos con maioría absoluta casi 11 anos, ao final. É cuestión de traballar, de querer e de poder. E depois sempre habrá xente máis escéptica ou máis crédula, pero o que tens que querer ti en ti mismo no proxecto que estás facendo. E dentro do partido hai xente que cuestiona o seu liderazgo ou non? Bueno, eu afortunadamente teño que dicir que me parece que de maneira inmerecida, que eu creo que non merezco isto, acadar un 93% de apoio nun congreso, e que en este ano de 3 meses que levamos traballando, o 100% dos acontecementos que decidimos no Comité Nacional e na Executiva foron aprobados por o 100% da militancia, non? Eu creo que iso é clave. Somos 1.500 cargos electos. Sempre habrá unha voz que legitimamente entenda que o mellor non estou facendo ben ou que teña propostas distintas, pero eso non hai que dramatizalo. Eso hai que enriquecelo escoitando, aceptando que nadie ten visións uniformes. A mí esas cosas non me poñen nervioso. José Blanco, Francisco Camaño, Elena Espinosa, hai moitos galegos neste momento ben situados no Partido Socialista en Madrid. Posibles candidatos tamén? Bueno, oye, para nós, cando falamos de un proxecto colectivo, eu insisto en que eu nunca tuve un proxecto personal para isto, non? E creo que non se debe ter, este é un proxecto colectivo. Calquera deles serían magníficos candidatos, pero mellor podríamos poñer outros 4. Nós temos homes e mulleres, xóvenes,
Mar Barcón, Beatriz Estallo, Laura Seara, Xócar Leiceaga, bueno, seguro que me olvido a mitad deles. Nós temos xente moi válida, curtida en política, que lle gusta a política, homes e mulleres de partido, que calquera deles seguro que facía, por suposto, tamén o mellor camín. Pero, ao final, as circunstancias nos colocan nun sitio. E non hai que darlle moitas voltas. Cada un ten que coller o seu remo, remar con forza, e é cando remamos todos xuntos na mesma dirección, o socialismo galego é unha forza imparable, non? Eu creo que estamos conseguindo. Na época de Manuel Fraga, o Partido Popular estaba dividido entre o que se chamaban os da boina e os do birrete. Unha das cousas que vostede dixo cando chegou á Secretaría Xeral era incidir no ruralismo do Partido Socialista. Pode ter aberto unha fenda entre esa vía máis rural e unha vía máis atlántica, digamos? Non, nós temos fortalezas e debilidades, non? E a nosa gran fortaleza son as grandes urbes, non? Nós temos un discurso onde gobernamos moito sempre na Coruña, en Santiago, estamos gobernando en Vigo, en Ourense, en Lugo. Nós quizá onde tuviéramos unha fenda, non? Era en entrar en esa malla social que ten a Galicia rural, a Galicia periurbana, a Galicia intermedia, que lle poderíamos chamar, non? Grandes vilas, inda que gobernamos en elas. Eu creo que o desafío que ten o Partido Socialista é incrementarnos a ser un partido horizontal. Nós temos que ser como Galicia. E se unha parte moi importante de Galicia rural, temos que presumir desa parte rural. E se a maior parte de Galicia urbana, temos que entender, escoitar e saber facer o que esperan de nós esa clase urbana, non? E ao final, este país, Galicia, funcionará ben cando a Galicia urbana e rural atopen ese equilibrio, ese dinamismo equilibrado, non? Eso é a Galicia que eu soño sempre, non? E vivindo nunha aldea pequeniña, onde vivo cunha aldea con 6 veciños, me paso o día en Santiago, estou todo o día en Coruña ou en Ourense, e nós somos un pueblo que interaccionamos perfectamente. Eu creo que ese artificio nunca dentro do poder o podemos alimentar. Temos que conseguir esa interacción. Desa conferencia que celebraban os socialistas esta fin de semana falou tamén a oposición, o seu diputado Ruiz Rivas decía isto. Que foi un congreso de intentar respaldar, verdad, o que parece que non ten o respaldo interno. A nos sonanos un pouco como esos directivos dos clubs de fútbol que respaldan ao entrenador cando quen o cuestiona é a afición, verdad? E cando un ten que ser respaldado tantas veces é que efectivamente o que ten cuestionado é ni máis ni menos a súa posición. Algún comentario? As cousas da política, non? Eso lle encargan a un portavoz que quere ser candidato en Ribeira e non o queren. O sea, estas cousas que ten a vida, eu creo que hai que darlle tranquilidade ao tema. O Partido Popular se especializa últimamente en falar dos demais, moito e pouco de si mesmo, non? Do Partido Popular, que é un gran partido. O Partido Popular é un partido central en Galicia, e do Partido Popular o que esperan é que goberne este país. E un ano e pouco, despois de ganar as eleccións, o Partido Popular sigue sin baixarse a tarea. Eles prefieren pelearse co PSOE de aquí, pelearse co PSOE de Madrid, pelearse co Bloque, pero, sobre todo, abandonar a tarefa fundamental, que é gobernar este país. E decidiron ausentarse, e iso é o que nos leva a frases como estas que non hai que darlle moita importancia. Bueno, onte foron moi explícitos os apoios a unha persoa que participou nesa conferencia, que foi o expresidente Emilio Pérez Touriño. Foi evidente ese apoio, as palabras de respaldo á súa xestión, o papel que representou no socialismo galego. Por que non foron tan explícitos esos apoios cando Touriño deixou o Parlamento? Recordo que aquel día recibiu os aplausos das bancadas do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego e foron moito máis discretos no Partido Socialista. Por qué? Bueno, esa é unha crueldade que teremos que vivir probablemente toda a nosa vida, non? Porque non foi así. Emilio toma unha decisión personal que decide marcharse, como fixo as cousas Emilio, como un señor, botando sobre a súa espalda a responsabilidade dunha derrota que non era de Emilio, era de todos nós. O sea, ali perdimos todos, non? Pero Emilio, como fai as cousas, poñéndose encima del toda a responsabilidade, decide un día abandonar o Parlamento, non? E cando todos estábamos preocupados, a palabra é doídos, porque era un trámite que seguramente había que facelo, pero que era doloroso, non? Un diputado que o puxo de volta e media sempre pide un aplauso para Touriño. E ante a mirada atónita de todos os diputados socialistas, pero que dice este? Entonces, non é que non se lle aplaude a Touriño, é que non se lle aplaude a tontería que dice aquel home nun momento que había sido que había dito auténticas barbaridades de Emilio, non? Bueno, alguén extrapolou aquilo que non lle aplaudimos, home, non, que non lle aplaudimos a ese diputado. Nos a quen aplaudimos é o presidente. E hai unha cousa que quero deixar clara, non? Emilio foi o socialista que probablemente máis fixo por o socialismo galego na nosa historia, non? Nos colle como un partido destrozado, dividido,
nos leva de 13 diputados a 25 diputados, nos consigue facer unha forza política de moito calado, e ao final hai un mal final que xa está. Pero Emilio está no corazón de todos nós e no respeto de todos nós. O outro día dieron unha proba máis os militantes, homens e mulleres de Galicia, que cando os nosos militantes ven a Emilio, emocionámonos todos e aplaudimos a Emilio porque sabemos o que significa para nós. Que papel está chamado a xogar nos próximos meses? Hombre, Emilio está no Consello Consultivo, non? E Emilio é unha persona que conoce o país como a palma da man, que ten un discurso político e unha Galicia na cabeza, non? Que é que nos inculcou a todos, non? Nos, a conferencia de onte non é un punto aparte, non? É un punto seguido de toda unha trayectoria onde Emilio falou de territorio, de economía, de emprego, de sanidade, de educación. E eu teño a sensación de que cada día que pasa de goberno Feijóo, Emilio máis Emilio. E os acontecementos han de poñer a Touriño en demostrar que por a educación deste país, por a sanidade, por a infraestructura, por a protección do territorio, nunca houve un presidente que fixera o que fixera el, pero perdeu. Bueno, perdeu. Pero perdeu porque hai outras coyunturas exteriores, a crisis, o paro, moitas conflictividades. E seguramente fixemos cousas mal, que senón non perderíamos, non? Pero eu creo que no sumatorio final dunha vida, non? A sumatorio socialista de Emilio é inmensamente superior ao da calquer socialista que teñamos en Galicia. Bon, un dos socialistas que está últimamente de actualidade, supoño que o seu pesar é Pablo García, implicado polo Partido Popular o que se ven chamando trama agraria. Se lle parece, imos escoitar unhas declaracións de Pablo García realizadas, creo que foron a semana pasada e as comentamos. A imaxen que me viña, que era unha imaxe en blanco e negro, eu ainda que non o vivín, pois era, gracias que me despertei, porque e agradecín que non estuvéramos no 1936 e que aquel home non fora un general de uniforme e decido a este no, por rojo e por maricón. Ese é o que sentín, é dicir, a persecución e mirar cada entidade a ver se ideolóxicamente o que afundou ou quen está ali pois é duns ou doutros. Que está pasando con Pablo García? Primeiro, ademais de o aplauso a Emilio, que foi o máis grande, o segundo máis grande foi a Pablo García, non? Pablo é un pedazo de secretario de organización, un home de ben, é un home que o Partido Popular está facendo unha cousa non con Pablo García, con un sindicato de esquerdas que é unha campaña mediática e un xuicio paralelo, non? Algo que pode facer calquera, que só ten que tomar a decisión de difamar e calumniar. E xa está. A min o que me parece difícil de explicar é que o PP que leva 7 rodas de prensa seguidas, primeiro, se ten algo serio, non haya ido ao xulgado a denunciar algunha ilegalidade. Ou polo menos que a todos nós nos enseñe un papel, un documento onde haxa unha ilegalidade, non? Non hai nada máis que unha campaña mediática. O Partido Popular lle pasa unha cousa. Como ganou unhas eleccións, entre outras cousas, difamando, insultando e mentindo, agora decidiu que con eso lle pode seguir indo ben. E dicen calquer cousa. É doloroso, non? É doloroso que che digan, oiga, é que desviaron ustedes 620.000 euros para o Partido Socialista. Por certo, sacaron o minuto seguinte da página web. Por qué? Porque os levamos aos xulgados. Ricardo Varela, un home para nós importantísimo, non é normal que teña que ir a autodenunciarse porque o Partido Popular non nos denuncia. Eso sí, fai xuicios mediáticos paralelos, pero o máis grave de todo. Eu levo moitos anos en política. Nunca hubo un asalto aos dereitos dos ciudadanos como invadir as delegacións sindicales de unións agrarias nunha campaña de persecución donde o PP partido ordena e o PP goberno actúa. Eu creo que non hai precedentes. Teñen que deixarse de buscar excusas. Se teñen algo grave, teñen que collelo e leválo ao xulgado a denunciar algunha ilegalidade. Por que cree que non están presentando esa denuncia ao xulgado? Porque non a teñen. É que non van a denunciar nada. Mira, permíteme que sea así de seguro, non teñen nada. Home, non teñen nada, é que se houbera algo conocéndos, xa non se habrían denunciado. Por que non van ao xulgado? O que vai ao xulgado é porque non ten nada que temer. Ricardo vai ao xulgado porque non ten nada que temer. Pablo vai ao xulgado porque o Partido Socialista de Grecia non ten nada que temer. Unións Agrarias vai ao xulgado porque non temos nada que temer. É normal que haya un partido que escolle un camiño desta confrontación? Pois mira, non é normal, pero é comprensible. O que é incomprensible é que haxa un goberno que lle faga aula a 4 hooligans do Partido Popular, non?
Porque estes son 4 hooligans, son os mesmos dos coches, das sillas, Rueda, muñindo todo isto, cando tiña que estar dedicándose a ser conselleiro deste país, que mira ti que non habrá en este país cousas que arreglar, para andar dedicando o goberno a estas historias. En definitiva, me parece lamentable, me parece de moi mal gusto político e, sobre todo, que ao final van a acabar en nada, porque non teñen un solo papel que teñas ningún delito maior que ser socialista ou de unións agrarias. Claro, se o delito é ser socialista ou de unións agrarias, tendrán. Do resto non teñen absolutamente nada. E este xuicio paralelo, daño fai, porque iso hai que reconocelo, daño fai, pero eu creo na xente, e creo que ao final, cando se demostre que isto todo é un montaxe, non é unha trama, é unha campaña do PP para atacar o Partido Socialista. Sigue pensando que Pablo García é o cacá do socialismo galego, como dixo cando presentou, ou en algún momento se ten arrepentido de telo sustituído por Mar Barcón? Non, son temas distintos. Mar Barcón é unha persona que ten unhas capacidades espectaculares. Mar Barcón é unha muller que naceu para a política, non? O sea, que ten discurso, que ten calao, que ten ideología, e que o ten todo, non? Entón, Mar non desplaza a nadie, non? Pero eu creo que Mar Barcón, que ten unhas condicións espectaculares para portavoz, para calquer cousa. Pero a organización era outro tema. Nos facíanos falta o que está facendo o Pablo, que é, caladiñamente, agrupación por agrupación, estar nos sitios, organizarnos en todos os órdenes de cousas, eso Pablo está facendo magníficamente. E complementado con Mar, que está sendo unha gran vocera parlamentaria, é unha persona clave na vida política deste país. A min, unha cousa que aprendí sempre é que nunca me gustaron os cariños excluintes, non? Ou queres este ou queres este. Si podemos querer a moitos. E eu creo que se pode querer maravillosamente a moita xente do partido e crear un gran equipo, que estamos formando un gran equipo. Con Mar, con Pablo, con Beatriz Estallo, con Laura... É a segunda vez que nombra a Beatriz Estallo. No, é que nós temos, hoxe, unha suerte. Nós temos uns recursos humanos na organización, como che podo falar de Sonia Verdes, ou como che podo falar de Carmen Cajide, ou como podo falar de Mari Carmen Acuña, é que nós temos recursos humanos que están traballando. E esa visión así monoteísta, non? É que ten que haber un que destaca máis. Non, ojalá teñamos 40 que destacan moito, e sobre todo que traballen os 40, claro. Bueno, falta un minuto apenas para ir ao corte publicitario. Me gustaría plantear outra cousa. Hai xente dentro do PSDG que lle reprocha non ser un pata negra, digamos, do PSOE, tendo en conta que ven do CDS? Nunca. A verdade é que teño que agradecerlo moito. Eu levo casi 20 anos aí, non? Pero eu non teño ningún tipo de complexo da miña vida, nin da miña historia. A historia leva a ti á espalda, non? E cando a levas con dignidade, eu en cada momento fixen o mellor que crín que tiñan que facer. Cando descubriu que era socialista? Non, pois eu, mira, cando me presentei por o Partido Socialista co CDS, collín e me fun para casa. E botei 2 anos sin facer política. E me viñeron a buscar Veiga Pombo, compañeiro Albitos, un bo compañeiro de Carballiño, e me cantaron a cabeza. E me presentei como independiente. Pero se quedei cansado de política, non me liades. Pero que foi máis unha cuestión de convencemento que de ideoloxía, entón? Ao principio, sí. Ao principio era moito de política local. Oia, que non hai que ir a Carballiño, temos que... E ao final é un tobogán, porque te vas tirando e vas quedándote, ao final... Hoxe podo dicir que estou absolutamente... Que sabe as memorias de Pablo Iglesias de memoria. Se podo dicir que estou encantado e que creo que de verdad que é unha sensación maravillosa poder defender os intereses de todos. Bueno, vamos a un minutiño a publicidade, estamos en directo co secretario xeral dos socialistas galegos, regresamos despois duns anuncios, xa saben que poden enviarlle as súas preguntas particulares a través de SMS, a través de Facebook ou a través da noso enderezo electrónico. Un segundo se voltamos aquí en directo en Vía V. Pasan 30 minutos das 10 da noite, continuamos en directo aquí en Vía V co secretario xeral dos socialistas galegos. Pachi Vázquez, a próxima cita electoral que teñen por diante os galegos, non solamente os galegos, pero especialmente os galegos, son as próximas eleccións municipais. Atreves a facer unha porra comigo? Eu sí. Sí? Bueno, pois imos a ir repasando as principais cidades galegas a ver que vai pasar. Por exemplo, aquí na Coruña. Home, na Coruña eu creo que vamos a incrementar un pouco a nosa presencia, que vai ser unha tónica que se vai a dar en casi todas as cidades, donde acadaremos un crecemento que eu calculo que pode ser entre 1 e 2 concelleiros e vamos a consolidar un goberno que leva moito tempo. ¿Sí? Bueno, non vale que me diga políticamente correcto. No, dígame pero o que pensa de verdade. Imos cidade por cidade. Eu teño datos nosos, as enquisas que manexamos. E, home, poderá haber variables que falamos de moito tempo, pero eu fago unha enquisa como tería hoxe que ser isto se fosen mañás eleccións. E onde está máis complicada a cousa? Hombre, máis complicada, teóricamente, tiña que estar donde o Partido Popular estaba na beira das maiorías absolutas. A cidade de Coruña. Non olvidemos que estamos no 17-10.
sumando o que é o goberno e o que é a oposición. Romper un 17-10 significa un volco espectacular. En Lugo estamos 16-9. Tería que haber un xiro moi espectacular. Donde teríamos algún problema? En Vigo estábamos a 1 o PP da maioría absoluta, en Ourense a 1 o PP da maioría absoluta e en Pontevedra a 1 o PP da maioría absoluta. Bueno, en eses tres sitios, eu creo que Ourense e Vigo temos un afianzamento claro do Partido Socialista e en Pontevedra o dato que tiñamos nós de fai nada é que o PP baixaba 1. Tamén é certo que non nos subíamos nós, que o subía o BNG, non? Entón, eses son os movimentos que se facían fai mes e medio. Cuidado, en mes e medio cambia todo. E a verdade é que se move os chau a unha velocidade de vértigo, non? Que vai a pasar? Pois se ven unha ola nacional e suba a marea e cambia todo, non sei. Pero o ciudadano, cando vai municipales, é moi persistente na súa confianza municipal. E eu teño moita fe en que todo siga como está percibíndose ahora. Por que gañou o PP as eleccións autonómicas? Eu, se me permite, diría, por que perdimos nós as eleccións autonómicas? Eu creo que o PP as ganou porque nós as perdimos. E é unha opinión que parece unha perogrullada, pero é que ao final o Partido Popular non subiu en votos. O BNG perde 70.000 votos. Sí, pero non me faga dinámica de votos electoral. Hai unha certeza que é unha pérdida dun goberno cando non está previsto. A certeza é que o peor que che pode pasar en política é cando perdes porque non che votan os teus. E esa é unha crueldade que levamos á espalda, non? Nós perdimos porque non nos votaron os nosos. Probablemente porque, a mellor, por un elemento de percepción, eu creo que fixemos unha gestión política perfecta, pero a mellor non valoramos o poder que tiña ainda o Partido Popular. Desapareceu Fraga, o Partido Popular desfaise, isto non é nada, e non caímos na conta da gran trama social, da malla social que ten o Partido Popular penetrando en toda a estrutura deste país, non? Aquilo que quedou aí latente, unido a un certo desencanto, evidente, porque temos 100.000 votantes que non nos votaron, dos nosos. Eu resumiría dicindo que ao mellor falamos moito para quen non nos quería escoitarnos, que era o PP, e non lle falamos os que estaban esperando por nós, que era o votante da esquerda que esperaba que fóramos capaces de girar máis. A nós nos pareceu que girábamos moito, non? Pero está claro que esperaban máis de nós. E se desencantou unha parte dese electorado. Eu creo que tampouco nos querían matar, pero nos iban a dar unha colleja e nos deixaron caos. E nos deixaron caos, non? Como é a súa relación neste momento co actual presidente da Xunta, con Alberto Núñez Feijóo? Hombre, é unha relación personal difícil, non? Pero cando levas tempo na política tens que aprender a apartar o personal. Eu teño que respetar o presidente da Xunta. O presidente da Xunta está aí porque acadou a maioría dos votos de Galicia, non? E ese é un marchamo que eu creo que eu teño que saber respetar e el tamén. A min me doe a veces ver ao presidente que se pon demasiado a camiseta do PP moitas veces e poucas veces a camiseta de Galicia, non? E eu teño que facer un esforzo porque cando vexo ao presidente que a camiseta do PP me dá ganas de ir a él, non? En cambio, eu teño que acostumbrarme tamén a que o presidente de Galicia teño que terlle un respeto claro porque é o presidente e el tamén debe facer un esforzo por representarnos a todos e non só o Partido Popular. Bueno, o arquivo sonoro está cheo de referencias do un ou outro. Escollemos esta do presidente da Xunta, a ver que lle parece. E o que non podemos é confundir os datos contrastados e obxectivos coas opinións de un diputado que non sei cal é a súa orientación ou a súa estrategia, pero me dá a sensación que ata os propios socialistas están avergoñados de esta actitude. O seu turno. Sí. Bueno, eu cando Feijóo, insisto, aí estaba dando unha charla como presidente de Galicia. Estaba no navajeo... Si, foi na roda de prensa despois do Consello. Na roda de prensa despois do Consello. Esa canavalla de presidente do PP. Eu creo que esas cousas son as que temos que cuidar entre todos. Cando estamos en claves partidarias temos que ser de partido e cando estamos en claves institucionais estamos con propostas institucionales. Ver o presidente da Xunta de Galicia con afirmacións desas, primeira, sencillamente, para min lle resta crédito, non? Pero en todo caso é unha libertad que ten ele aí, non? Eu creo que o crédito se gana no día a día, non? E me dá a sensación, non, de que esa inercia que arrastraba Feijóo da campaña electoral ainda non lle pasou. Ainda se sigue vendo como o candidato da oposición. E, de feito, cando hai esa gran discusión nas sesións de control parlamentario, unha sesión de control parlamentario é para que a oposición interpele o goberno.
El cree que é para que o goberno interpele a oposición. Para iso non fai falta ir ao Parlamento. Hai un mecanismo legislativo, un mecanismo que aceptamos nas reglas de xogo, que cando alguén goberna, a oposición ten un dereito, facerlle unha pregunta ao presidente cada 15 días. E a obriga do presidente é contestala, non enfadarse, non insultar, non dicirlle, pois vosotros erais non sei que. Bueno, falaremos despois do tono desas interpelacións parlamentarias. O PSD acaban de remitir un escrito á Fiscalía Anticorrupción para que se investiguen as supostas vinculacións de Manuel Fraga e de Alberto Núñez Feijóo e ca trama Gürtel. Que indicios teñen destas vinculacións? Bueno, eu creo que esos son aí palabras maiores, non? Nós temos un indicio que un auto dun xuez que nin máis nin menos dice que o Partido Popular de Galicia se financiou irregularmente con unhas cantidades de millóns de euros durante uns anos determinados. Bueno, siguen estando vivos todos que están aí, e a miña teoría é que teñen que explicarlle a Galicia como se financiaron ilegalmente. Non digo que haxa que facer nada máis, pero teñen que pedirlle desculpas a este país dicindo, oiga, se o xuez dice que nos financiamos ilegalmente, se os documentos que estaban na Caixa de Pontevedra, se Pablo Crespo dice todos, pois teñen que facelo. O preocupante é que siguen aparecendo facturas donde siguen aparecendo facturas a Especial de Bens e a trama Gürtel xa máis recentes, ano 2001 aí. Eu creo que Feijóo, o Partido Popular, Manuel Fraga, con tranquilidade e con naturalidade, teñen que facer un mea culpa diante dos galegos e das galegas. E xa está. A partir de aí seguiremos falando. Pero non vale dicir non sei nada, non conozco nada. Ahora xa nadie conoce a nadie. A Pablo Crespo, que era a mão dereita dele, non o conoce nadie. Feijóo xa non sabe casi nin quen era Romai, que era compañeiro de Pablo Crespo. Non pode ser. Nós o que queremos é non fagamos un peche en falso, asumamos as responsabilidades, sabendo que nadie é inocente, sabendo que todos temos historia, pero que non pode ser que salgas ao estrado dicindo es que non tengo nada que decir, non? Hoxe remiten algún auto en el que parece que queren que a propia Fiscalía lle pida a relación, pois o de facturas, o de financiacións, ou do que queiran. Pero en todo caso, eu insistiría, sin dramatizar, pero non fagamos unha técnica que a Feijóo cada vez lle gusta máis, que é levantar alfombras a ver se hai algo dos outros e non levantar as súas propias alfombras. O PP dice o xuez que se financiou irregularmente durante moitos anos. O mesmo PP que preside Alberto. Bueno, eu creo que por un acto de higiene política teñen que dar unhas explicacións e, sobre todo, ao mesmo tempo, aparcar ese tema xa e empezar a gobernar este país. Bueno, un dos titulares do día de hoxe ten que ver unha vez máis ca fusión das caixas. Hoxe firmouse o documento inicial do plan de integración das dúas entidades. Cree que está pechada realmente a fusión, que vai ser posible? Eu creo que o gordo, o principal, o sustantivo, ten un final feliz, non? Eu creo que legítimamente todo o mundo defendeu posicións, é un gran acordo que ten tensión, non? Pero eu creo que hai un momento feliz. Se me permite só que diga unha cousa, chegamos a un final feliz que a lei de Feijóo no caixón do Tribunal Constitucional. O que ven a demostrar unha cousa que era a miña teoría. Se hoxe estuvera en vigor a lei Feijóo, nunca sería posible esta fusión, porque moitos dos compromisos do protocolo incumplen manifestamente esa fusión. Xa está. Eu creo que xa lle dimos moitas voltas. Que nos interesa a todos? Ese gran acordo que cerraron as dúas caixas, os dous conselleiros de administración, e conseguir entre todos facer unha caixa potente, unha caixa que este porque ten que estar, resolver os problemas dos homes e mulleres deste país que falta fai. Hoxe a dificultade de ceder a un crédito, renovar unha póliza, hai que estar xa en eso. Bueno, eu creo que vai acabar ben e creo que é unha cousa moi positiva para Galicia e que ao final, en este lío, todos cometimos errores, todos cometimos acertos, pero creo que o importante é facer tabla rasa e pensar no que nos queda por diante a todos. De acordo que o importante vai ser como remate isto, pero non me gustaría deixar pasar a oportunidade de telo diante para preguntarlle, por exemplo, algunhas cousas. A ver se é capaz de decirme a que se refería José Blanco cando falou de patriotismo de Ojalata, falando do tema das caixas. Bueno, isto hai que contextualizarlo cando Pepe dice eso. Dice eso nun momento de convulsión do sistema financiero donde non olvidemos un detalle, que sigue sendo vixente. Ao final, as entidades son para ter solvencia e para resolver os problemas dos ciudadanos, non? E probablemente en aquel momento, cando Pepe dice eso, era ollo, a ver se vamos a estar creando un organismo
que non teña a solvencia financiera suficiente para competir nun mercado que vai ser de grandes tiburóns. E mira o que está pasando, non? O sea, as grandes entidades están reforzándose. Bueno, eu creo que hai que contextualizarlo en eso, non? A mellor non foi a expresión máis afortunada que tuvo Pepe, que é un home moi brillante, pero en todo caso creo que se refería a eso. Bueno, a súa postura tamén foi mudando en todo este proceso, supoño que en parte condicionado polas tensións territoriais que estaba vivindo dentro do seu propio partido. Imos recordar un pouco cal foi todo o proceso. O discurso de Manuel Vázquez sobre a fusión das caixas variou entre distintos extremos dende o comezo do proceso. Na súa indecisión xogou un papel importante a difícil tarefa de reconciliar posicións enfrontadas dentro do PSDG. O Caixa Nova absorba a Caixa Galicia ou continuamos solos. Os vaivéns entre norte e sur presionaron ao político a posicionarse. Poña os seus alcaldes de acordo para non chegar un gran desacordo en Galicia. Coa misión de integrar sensibilidades, Vázquez pasou de priorizar unha fusión fría ou SIP entre as dúas caixas ou entre estas con entidades foráneas a defender a galeguidade do mapa financeiro autonómico. Unha decisión que escenificou con Feijóo e Guillerme Vázquez nun acordo que rompeu un mes máis tarde, ao opoñerse á lei de caixas de Feijóo, a que tachou de inconstitucional. De apoio crítico co goberno, pero de apoio franco hacia que Galicia teña unha entidade. Vázquez defendeu, segundo as súas propias palabras, unha fusión solvente por riba dunha imposición forzada. Ata que punto pasou mal cas tensións territoriais do seu propio partido? Bueno, cando tes un partido no que os 7 grandes alcaldes de grandes cidades galegas son do teu partido, tens que estar pensando en que é normal que haya visións locais, non? Pero eu en ningún momento convertín eso nun drama, non? Eu sabía que ao final isto debería de rematar razonablemente ben, e curiosamente me decía Feijóo que poña de acordo os seus alcaldes, que por certo se puxeron de alcaldes cando eu sacou a lei e agardou. Era normal, o sea, nadie pode pretender, como pretendía Feijóo, facer unha lei para saltar Caixa Nova. É que non o dicigo eu, o Consello de Estado analizou en 10 puntos que siguen estando pendentes do Constitucional. Cal era a tentación? A tentación era unha tentación moi beligerante. Hubo que recuperar un modelo de consenso, de sentar a xente nunha mesa, e fíxate que desde que se sentaron en Semana Santa, todos fomos mudando e fomos entrando. Feijóo gardou a beligerancia, nós tamén gardamos a beligerancia, falaron os actores que tiñan que falar, e ao final xa estamos falando dun final feliz. A postura dos alcaldes, é normal que cada alcalde defenda unha visión do status quo da súa cidade, non? E Caixa Galicia en Coruña é o motor económico de Coruña e de Galicia. E Caixa Nova en Vigo é o motor económico de Vigo e de Galicia. Por iso que non hai que dramatizalas, afortunadamente acabou todo ben, e creo que temos que aprender todos cousas. Eu primeiro, non? Que hai que ser moi prudente cando che dan datos. O Banco de España nadie fala, pero girou de posición 5 veces, dixo 4 cousas distintas, pero 4 cousas radicalmente distintas. De decir que a fusión das caixas galegas era absolutamente improcedente, hasta decir que era maravilloso. E tampouco hai que dramatizalo, non? Eu creo que sí temos que aprender que non se poden impoñer leyes feitas a medida contra nadie. Insisto, final feliz, aprenderei dos meus errores, que seguro que cometín moitos, pero do que sí non me arrepinto é de que en cada momento fun dicindo xusto o que creín que tiña que decir. E cando o Banco de España daba claves, penseinas e defendenas, e cando, ao final, hubo un acordo entre todos, creo que é unha cousa positiva para Galicia e, dende logo, para o socialismo galego. Pode ter algunha consecuencia grave, non supoño que non para o partido, pero non sei se para a sociedade, ese ultralocalismo que manifestou Abel Caballero en todo este proceso? Eu non o chamaría ultralocalismo, non. Eu fui un alcalde. Vamos ver, se me parece, as cousas que decía Abel Caballero naqueles días. Dije lo que tenemos que hacer, de luego el de Vigo. Yo lo que hacen los demás no lo sé, ni me importa. El de Vigo defiende a su ciudad y defiende las instituciones de su ciudad. Con este alcalde, para vender a Vigo y a sus intereses, a intereses del norte de Galicia y a los intereses de los líderes del Bloque y del Partido Popular, con este alcalde no cuenten nunca. El norte, el sur, os intereses del PP, del Bloque, non é un ultralocalismo, sí, eso? Bueno, eu insisto que fun alcalde, non. A veces tampouco hai que tomar literalmente todas as cousas que dices en eses momentos. Abel, e non digo Abel, porque Abel, ojalá Abel tuvera a capacidade de sacar 50 ou 60 mil personas á calle como salieron a defender isto.
había un sentimento en Vigo, había un sentimento nun momento determinado no que é incuestionable que alguén fixe unha lei contra a Caixa Nova. O sea, porque eso hasta aceptou o propio Partido Popular. Eso encende unha chispa moi difícil de apagar e que foi reconducíndose. Por eso que, insisto, seguramente Abel, como fixen eu e fixemos Feijóo e todos, tuvo frases que ese día era mellor non dicilas e quedarte na casa. Pero no montante final eu creo que Abel defendeu a Vigo. Javier foi un total defensor de Coruña, que hubo momentos moi difíciles, tamén todo este proceso que digo moitas voltas, onde se cuestionaban determinadas cousas da Coruña. Javier foi o home que defendeu aí a teoría da potencia de Coruña, e ao final a cousa acabou razonablemente ben, pero bueno, en todo caso, a política local é turbulenta, dura, difícil, pero hai que saber vivir con ela tamén. Falábamos antes do Parlamento, desas sesións de control que se celebran cada 15 días. Houbo unha semana pasada especialmente dura. Recordamos as palabras que lle dixo o presidente da Xunta. Señor Feijóo, palabras claves do que estamos falando. Corrupción, narcotráfico, caciquismo, malversación. Vostede non quere falar deso, pero o ten dentro, señor Feijóo. O ten dentro. O que non vale é o que está facendo vostede con un modelo que recorda épocas pretéritas de facer xuicios paralelos mediáticos, donde vostedes preguntan e vostedes contestan. Bueno, corrupción, narcotráfico, caciquismo, malversación foron palabras que saíron da súa boca gordas. Gordísimas. E está en condicións de... Corrupción en Gondomar con sentencia. Con sentencia. Pero dixeron eles, colleronos, carmaunos cartos, se non está para o Partido Popular e para a moción de censura de Gondomar. Corrupción con mayúsculas, sentencia. Narcotráfico, que é unha palabra que se pon moi nervioso. Pero vamos a ver. Jefe territorial do partido do goberno en Pontevedra. Un home vinculado en negocios coa trama de narcotráfico de Pontevedra. Se fose un funcionario, non ten que... Pero se o representante do goberno de Feijóo en Pontevedra fan unha declaración, sale en medios de comunicación, e ainda por encima Rafael Louzán dice, pero é un home de confianza non sei de quen. Ten que ou cesalo ou dar unha explicación. Caciquismo e nepotismo, bueno, é que en Ourense non caben máis na Deputación. Xa non lle caben máis concelleiros do PP, fillos, cuñados... Porteiros, incluso. Porteiros. Temos un récord de porteiros por porta e un récord de telefonistas por teléfono. E por si fora pouco e haber algunha dúda, ahora, unha diputada do Partido Popular, Ana Belén Vázquez, acaban de aprobar a semana pasada. Ou teñen que ampliar a Diputación de Ourense para meter máis concelleiros do PP ou é imposible. Pero ese PP é o PP de Feijóo. Eso de este PP non é mi PP, non, ese é o PP de Feijóo. É o PP que o fixo o presidente. Esa dualidade, policía bo, policía malo, non, Feijóo é o responsable das cacicadas de Baltar. E se yo dices corrupción xurídica, inhabilitación, oiga, que está imputación do Conselleiro de Política Territorial, pero non o imputei eu, o imputou o Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Eu creo que hai que desdramatizar as sesións de control parlamentario. Eu estou aí representando aos ciudadanos para poñer medidas que garanticen as políticas de control. Il teria que argumentalo, mira, é mentira o de Gondomar, é mentira o do narcotráfico, non, pero non dice mentira nada, dice, usted só dice barbaridades. A verdade é que son barbaridades, pero son barbaridades que lle pasan ao Partido Popular, non que as inventeu, é a diferencia. Si chega a ser presidente da Xunta, repetiría o modelo de goberno do bipartito, ese reparto de forzas entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego? Hombre, nós temos que asumir un detalle, que somos unha formación política de esquerdas que aspiramos a gobernar en Galicia e se non o acadas por ti solo, ao final o tens que facer cunha formación política de esquerdas, que é o caso do nacionalismo de esquerdas que ten este país, non? A diferencia do nacionalismo conservador, de converxencia ou do PNV, non? Evidentemente, nunca un goberno será igual a outro, pero eu creo que se en algún momento se dan as circunstancias e os ciudadanos deciden fórmulas dese goberno, por certo, como está pasando en toda Galicia e en toda España, eu creo que aceptar o modelo de xogo democrático é unha norma que debemos de ter sempre na cabeza. Galicia é unha nación? Hombre, Galicia forma parte de unha nación que é España.
e nós somos unha nacionalidade histórica clave no desarrollo de España. É un modelo federal, que é un modelo que nós defendemos sempre, as tres nacionalidades históricas deste país, Cataluña, País Vasco e Galicia, somos claves. Probablemente, cando se construye un modelo de autonomías, había que haber incidido máis no modelo de nacionalidades históricas que teñen unha base propia. Nós non somos nacionalistas, pero nós somos partidarios dun modelo federal donde os cogobernos e a implicación nos sistemas horizontales deste país nos deixan comodísimos. Somos unha nacionalidade histórica e somos un partido que quere claramente facer un modelo galeguista. Non galeguismo melancólico nin romántico, galeguismo cultural, galeguismo económico, galeguismo histórico, sentirnos orgullosos de nós mesmos, e sobre todo un galeguismo universal. Esta forza para salir ao mundo e traballar en igualdad e sobre todo conseguir un país que se autodefenda, non? Somos un país subsidiado históricamente, non? Ese fatalismo que sempre nos inculcou a dereita, que somos moi pequeniños, pobriños, non, temos forza, creemos en ela e vamos a aproveitar. Faltan 3 minutos nada máis de programa, me gustaría avanzar porque teño aínda cousas aquí que soltar. Como é un programa aberto en directo e que busca a participación da xente, pois temos unha pregunta que nos remite Alberto Cid a través de Facebook. Que vai facer nas eleccións municipais cos sectores críticos do PSDG, nomeadamente en agrupacións como a de Vigo e Coruña, integrarán nas listas a xente como Gonzalo Caballero ou José Manuel Laje? Bueno, eu creo que o Partido Socialista ser crítico non é pecado, non é delito, non? Nós somos un partido plural. E tanto Laje como Gonzalo Caballero pois son dos persoas que teñen moito bagaje político de calao, non? Outra cousa é que nós temos un sistema de maiorías e minorías, onde funcionamos con porcentaxes e con representacións perfectamente estipuladas. O que nunca permitirei eu como secretario xeral é que haxa segregación por motivos ideolóxicos ou de debate. Entonces, o meu respeto para Gonzalo Caballero é total, o meu respeto para Laje total, porque eu son unha persona que perdín moitos congresos, e perdín congresos estou aquí, non? Entón, sería unha deslealtad, pois o que perde o congreso, dicir, ti non contas en eso. Bueno, imos a sair á rúa agora, porque ademais das preguntas que teñamos aquí nos preparadas, temos tamén 3 preguntas que lle van facer xente de Ourense. Saímos hoxe ás rúas de Ourense para que fixeran unha pregunta ao secretario xeral dos socialistas. Estas son as preguntas que lle queren facer. Y bueno, quería preguntar dónde invierte todo el dinero que ha ganado en toda esta temporada. Yo quería saber si es cierto que tiene una colección de caballos de pura sangre. ¿Cuántas horas trabaja usted? Bueno, preguntas moi concretiñas, telegráficamente. En que invierte todo o dinero que ganó? Debo moitos cartos. E os bancos e os directores que me estarán vendo, como se dicía antes, darán fe de que entre hipotecas e deudas non estou para invertir en ningún sitio. O dos cabalos pura sangre, que é un tema que hoxe sacou Rueda, por certo. Sí, bueno, eu sei que é un mito que é un mito destas que vai crecendo. Eu teño 2 yeguas inglesas que cando as comprei costaron 1.200 euros cada unha, que levan máis de 12 anos na casa e que non poñen rico a nadie, non? Teño o gusto de vivir nunha aldea maravillosa e os cabalos forman parte dunha afición que tuve en toda a vida, por certo, que comparto con miles de galegos e do que me sinto absolutamente orgulloso. Para rematar, cantas horas traballa o secretario dos socialistas? Eu creo que moitas. Eu desde as 7 da mañá hasta as 12 da noite estou sempre pensando no meu partido, no noso proxecto e en todo eso. Pero isto máis que un traballo, traballar eu creo que é traballar nun andamio, traballar na zanxa. Isto, ter a suerte de traballar no que che gusta non é traballar, iso é disfrutar. Pois moitísimas gracias, Pachi Vázquez, por responder a invitación de Vía V. Nos regresamos mañá, como sempre, en directo a partir das 10 da noite, aquí en V Televisión. Mientras tanto, ya saben, sexan felices.